Hermano Sánchez, ponte Nova SL, tractores e maquinaria de forraxe profesional, Class, segadoras, rastrillos, rotoempacadoras, encintadoras, novos tractores, Class, novas astilladoras de leña, cómodas, seguras, versátiles. En Hermano Sánchez, ponte Nova SL, enchantada. "75 anos de amor", así rezaba en portada a revista Ola que o domingo se paseou polas mans da familia Sánchez no restaurante Mogai, unha edición especial para conmemorar os 75 anos que Manuel e Amadora levan casados. Fillos, netos e bisnetos acompañaron a estes veciños de Campo Ramiro na súa celebración, que con 95 anos cada un e boa saúde, falannos do que hai que facer para chegar tan lonxe. "Ter moita paciencia, que é moi interesante, e depois levarse ben, non cabe dúda. A xente nova, da forma que vai, non vai chegar a ellos. É imposible, porque a salud hai que cuidarla desde o principio. Non vale, de momento. Son a vida que leves, e si vai durar." E parece ser que o traballo forma parte importante desta receita, porque ambos os dous continúan facendo todo o que poden. "Partir na leña, por exemplo, ou dar unha volta por ali, polas mañás, polas mañás." "A min gustame facer tudo, todo fago de boa gana. Sei os morteiros, ese é o que máis me gusta." "Ainda collo o sacho?" "Sí, ainda se vou poñer agora nesta luna, que xa debían estar botados, pero ainda non están." Toda unha vida de traballo xuntos, hoxe por hoxe, prácida e tranquila, que non sempre foi así, xa que pouco antes de se casar, a Manuel chamárano para ir á guerra. "Ainda botei alá 18 meses, e gracias daqueles libraba o fillo de viuda, e librei, os meus compañeros botaron 5 anos. Entonces eu viño con permiso, e no meio deso terminou a guerra. Esta estou esperando desde que marxaste que viñen por min, despois casámonos, e felices os dous, hasta a fecha. Oiche, con 5.000 pesetas que me regalou o padriño, que se chama Maño Roldán, fomos a Orense de boda, ou de... como se chama? De luna de miel. De luna de miel." "E que vos acordades da luna de miel?" "Há 3 días." "En Ourense?" "Sí." "E como foi ese viaxe, acorda?" "Acorda." "Que conta dese viaxe?" "Este era un rapaz e un rapaz aquí. Dous críos. Pero xa sabíamos andar.